Ala, veña, xa está, vai ti. Vai indo ti, veña, vai. Que non, papá, que quero falar eu co médico, que tuvestelle que entender mal. A ver, muller, pero estou che dicindo eu que aínda non estou senil, non estou nada. Que non mexo por min tampouco, ben sei o que me di o médico. Pero, papá, é que me extraña moitísimo todo eso que lle dixo o médico. Pero é médico ti. É médico ti o que? Es como a tua nai, que todo lo sabe, todo lo entiende, carallo. Veña, vai, te díxame a mí solo, que xa estou eu co médico e xa está. Papá, que no, que quero falar eu co médico e que mo explique a min todo eso. Dios, esta é muda, non? Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal, don Luis? Hola, ¿Cómo Hola, estamos? que tal? ¿Qué Hola, tal, don boas. Luis? Ben. ¿Usted? A filla. A filla. Marga, miña rapaza, ¿Qué tal? ¿Cómo Margarita, está? Un placer. Margarita. ¿Qué tal, don Luis? ¿Cómo estamos? Bueno, Mire, pues, doutor, queríalle comentar que o martes pasado. Sí que estuvo aquí don Luis a semana pasada, que tiña molestias ao orinar, ¿no, don Luis? Sí. Sí. E foron as molestias ou que? Total, xa non teño moi ben. nada. Que tiña aquí apuntado tamén que tiña tos. Sí. Que pasa, non lle fixo ben o xarabe ou que? Sí, no, tos xa non ten ningunha. Sí, pasou a tos, non? Que vexo aquí que tiña fiebre, eh? A semana pasada que estuvo aquí tiña un pouco de fiebre, unhas décimas. Que tal os supositorios? Non nos probei. No, a fiebre. No, a Pero baixou a fiebre, Sí, non? ao día seguinte xa tiña moita Bueno, menos, pois sí. está bastante Que era ben, don unha Luis. talla grande supositorios e no. Bueno, don Luis, bueno. Chorábamos, chorábamos. Entón, cal é o problema? Pois mire, doutor, queríalle comentar pois que me extrañou moitísimo o consello que lle dou ao meu pai. O de que? Que usted dixo a meu pai que tiña que ir a un local de alterne despois de cada comida. Non che dixo eso, papá? Dixo, sí que me dixo, e se o di o médico que ten que ser, ten que ser. Pero que lle dixen eu que tiña que ir despois de cada comida. Eu sei que tiña ardores do estómago, pero que tiña que ir despois de cada comida a un local de alterne. Sí, el chegou o martes á casa e dixo: "O médico díxome que teño que ir a un puticlub despois de todas as comidas". E estou no levando a rajatabla, eh, sí. No. Díjolle máis. Díjolle máis, a min vaime ben, pero o tratamento, pero o problema, por exemplo, é a primeira hora. Ás 9 da mañán, peto, peto, e non me queren abrir. Pero me extraña moito que lle mandara a ir de puticlubs pa os ardores do estómago. Pódeme deixar Pois a receta, se a ten aí? mandoume usted ir, mandoume usted, bueno, Es que me extraña moitísimo. Déixeme a receta, me que ao mellor ou escriben, a veces escribes tamén rápido. Teño aquí varias. E sí. Este. Pero que lle mande vir a un puticlub para ardor de estómago. Luis, Luis, Dígame. Sal de frutas. Eso. Sal de frutas. Dixen eu: "Luis, sal de frutas". Ah, eu De pensei fruta. que puña. Xa. Sal. Nada, Pois sabe que non pasa nada, que é un malentendido. No, malentendido non, que hai que escribir ben para é que un se entenda, malentendido porque cantos anos estudiou, non sabe escribir. Non pasa nada, para que, se entenda ben. Un malentendido non pasa. Pintámolo parvo por culpa túa, Que papá. paro? Casi gasto a pensión deste mes todo en Cuba Libre, na carretera de Pontareas. Bueno, non pasa nada, é un malentendido, Perdoe, non pasa nada, tranquilo. Solo lle quería outra duda pequena que teño. Sí, Como pode ser que meu pai Seu pai? teña que eyacular 10 veces ao día? Pero mandeille eu que eyaculara 10 veces ao día. Sí, Sí. Poño, non usted. Eu? poño na receta, sí. Sí. Que Usted eyaculara 10 veces ao día? Non, usted, e a verdad que Pero, se- A mí o que máis me jode é o que teño o sono cambiado. Oh, porque para eyacular 10 veces ao día teño me levantar ás 6 da mañán, porque senón non me dan as horas. E díjolle máis: "Hasta a segunda ou a terceira aínda boto, pero despois de aí pa diante xa nada, eh?" Claro, é Non sei que se convalida, non usted sei. ten que entender. É que eu vexo rarísimo que lle mandara eyacular 10 veces ao día. Claro, é que usted ten que entender que ten 88 anos, viudo. Nós temos unha veciña que sempre nos bota unha man en todo, e nesto nos está axudando tamén. Conchita, a verdad que eu non lle teño nada que dicir porque intención ponlla toda, pero xeito non lle dá ningún. Pois ten que perdonar, eu, paréceme rarísimo que lle mandara Pois eyacular 10 veces ao día. Pódeme deixar a receta? Teño. Que lle mandara eu eyacular. Sí. Don Luis. Que? Maracuyá. Que comera maracuyá. Mi madre querida. 10 veces ao día po estómago. Maracuyá. Pois mira o que entendín eu, eyacular. No. Pois viña ca idea de que me dera unha crema ou algo, porque teño eso en carne viva. Bueno, É normal emocionarse, é normal. E iso que usted non o viu, pero a miña filla. E Conchita, cuidado, eh. Bueno, pois que, nada máis, non? Bueno, don Luis, non pasa nada. A mí xa me extrañaba porque estaba eu atando cabos de que non é moi bo ese esfuerzo para o estado no que estou agora. Como? Po estado que está usted? En que estado está ahora? Estou en estado de xestación. Me dixo usted. Dixen eu que estaba usted en estado de xestación. Sí. E é normal, a miña Estaba edad. usted preñado. Sí, a miña edad é un riesgo. Eu xa me extrañaba facer ese tipo de esfuerzos, é un riesgo, claro. Pero que lle dixen eu que estaba embarazado. Si, díxome usted, dixo. Que estaba en estado Pero, a ver, xestación, estado de xestación, dixo. Pero digo eu, e vas ter molestias Igual. ou que? Buf, moitísimas. Tirou un tabique dunha habitación para facer unha habitación para o neno e as obras na casa sempre son un É trastorno. molestia, molestia. Un albañil na casa. Pero que vai ter un neno será psicolóxico. El pode ser o que queira, con que estudie de grande, que el ten el que faga o que queira. Eu tampouco aí lle vou pedir nada. Pois estou mirando aquí o informe. Eu cando lle dixen a usted que estaba en estado de xestación? Dixo. Igual non se me nota porque é de botar de 2 meses ou así, na máis. Pero cando lle dixen eu que Dixo estaba en mo estado cando a de última xestación? vez que tuvemos falando, non sei se acorda, que me preguntou e dixen eu: "Estuve traballando na Renfe 40 anos na estación en Monforte". Que lle dixen eu: "Teño estado nesa estación. Teño estado nesa estación". Oh, pode ser. Pois que alegría, usted non sabe a alegría que tiña eu pola chegada da criatura. Dios, por saber ahora que fago da miña vida. É que entendes todo ao revés, papá, entendes todo ao revés. Que carallo. Non pasa nada. Ten usted que perdonar, Voulle deixar son isto aquí, eh. Quieres? Que fa? É que lle estaba facendo os patucos ao neno. E bueno, tiña algo de tempo entre eyaculación e eyaculación. A verdad. Non me extraña que este usted No mal. teño, a verdad que levo un trajín que non Bueno, é normal. o seu pai está moi ben, comer sano, andar 2 quilómetros cada día. Estaba andando Pa todos os onde? días. Pos puticlubs. Iba todo o tempo andando. E alimentación e eso, e cuidarse, vale? Doutor, perdoe, por Xa molestalo con estas historias, pero só unha ultimiña cousa que díxolle usted a meu pai que tiña que beber 10 vasos de viño á comida. E o vello cólleme cada borrachera que non. Mandei eu beber 10 vasos de viña á comida. Sí. Parece moitísimo eso. Enséñalle a Bueno, receita. pa o ritmo de vida que levo tampouco. Esta é a receta miña. Sí, é a receta que me fixo usted por 10 vasos de viño. Pon aí, 10 vasos. Sí. Sí, eu, o un é meu. Bueno, Pero o cero, que non, quen fixo o cero? Eu puxenlle un vaso. Alguén lle puxo un cero aquí. Ah, está me doendo a perna, non sei se terei cáncer no tobillo, eh? Ai, Dios mío! Dis cada cousa, papá, por favor, eh? 10 vasos. Bueno, non me bebería 10 vasos de viña á comida. No. No. Ah, menos mal. Nada, estou tomando 15 ou 16. Home, Porque toma 15 ou 16. Porque se der fan ben 15 ou 16, así estou. Nada, non se preocupe. O informe tal como. Pare, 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 pare. Pero estou vendo eu aquí que o seu pai dinlle unha semana de vida hai 10 anos. É verdade iso, papá? Eu tampouco non sei, sabe Dios, non me acordo, eu non estaba pendiente de todo, tampouco, non. Si, me acordo ben que tiña un fallo multiorgánico e dixenlle eu que lle quedaba unha semana de vida e 10 anos. Este home, seu pai, tiña que levar 10 anos morto. Pero ti que? Fas o que che dá a gana? Manda o médico morrer no Me bar. despistei, Pasa pa casa. despistei.